A Feira de Oportunidades volverá a Vilagarcía do 9 ao 11 de agosto, organizada pola Asociación Zona Aberta. A agrupación de comerciantes situará o seu mercado na Praza da Segunda República para ofrecer os seus produtos con grandes descontos. A apertura será o venres ás 11 e estará aberta en horario de mañá de 11 a 14:30 horas e de tarde das 19 ás 23:30 horas. Da 14ª Feira de Oportunidades Expoferta de Zona Aberta. Este ano se celebrará o día 9, 10 e 11 na esplanada da Segunda República e a inauguración será o venres ás 11 da mañá. A feira estará composta este ano por 20 comercios que ocuparán 33 stands. A feira vai estar formada por 20 comercios, dos cales 15 xa son establecementos comerciales de aquí de Vilagarcía e despois o resto son comercios da zona de aquí de Moaña, de Pontevedra, de Cambados, próximos a nós, non? Serán 30 stands, porque, algúns dos establecementos collen máis dun stand. Non todos os comercios da asociación estarán presentes, pero aínda así haberá unha gran variedade de produtos. Os sectores que abarca a feira son moi variados, dende calzado infantil e adulto, confección de señor e caballero, deportes, decoración, lencería, complementos. Vai haber un pouco un surtido de todos os sectores que abarca a asociación. Tanto o Concello como os comerciantes agardan unha boa acollida dunha feira que sempre acada unha gran resposta por parte dos clientes. Esperamos que como todos os anos, a feira funcione como nos está funcionando sempre, moi ben, e que se sean moitos os que se acheguen ata a carpa para disfrutar dos importantes descontos que van a ter todos os establecementos que están ali. Con descontos que superan o 50%, dende a asociación agardan que a feira sexa unha alternativa ante a previsión de mal tempo que se prevé para a vindeira fin de semana.